It's a celebration. It's a celebration. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Just cooking the books. No more practice, no memory of the... Benvidos todos e todas á Cociñando Conciencia neste vídeo especial no que festexamos os 2 anos do Cociñando Conciencia e conxuntamente os 7 anos de aniversario do No Central, do xermolo de todo isto que é a miña cociña, o meu blog Una bióloga en la cocina, onde escribo cousas tamén que acontecen nas cociñas sobre alimentación, biotecnoloxía, historia da ciencia, un montón de cousas que podedes atopar se clicades na franxa do banner da portada da canle. Atoparedes un montón de cuestións, de cousas, críticas de libros, etc. En castelán e aquí na canle as cousas que non conto ali en galego. Así que, como son 2 anos que cumprimos da canle, decidín que este ano íbamoslo festexar con este vídeo onde íbamos responder a 20 preguntas sobre o Cociñando Conciencia, o blog ou aquí a pano de mesa, a servidora que vos fala cada domingo que pode, que lle deixan que as circunstancias o permiten a través das pantallas. Así que, sen máis demora, non me enrolo máis, senón Mami Lois volveme outro ano máis a decir que son unha pesada. Imos a primeira delas. Por que me fixen youtubeira? Fíxeme youtubeira por 2 razóns. Unha, porque gostei demais do showclip do Jacobo de Toro e da Adela Ambrodos, e agora na súa versión xa como dron e todo demais, na versión 2.0 do xeoclip, e dende o meu punto de vista, coa miña pouca vergoña e dende o meu lado amador, achei que eu podía facer o mesmo con pílulas máis gordas, non? Máis grandes, de coñecementos na versión da cociña, como se faláramos de tomar un paracetamol ben gordo. E 2, porque estaba a festexarse os 5 anos, a facerse os 5 anos de aniversario do meu blog e quería facer unha cousa diferente e distinta e puxeme a facer a canle do Cociñando Conciencia. Por que en galego? Porque en castelán noto que teño moito sotaque, os meus ouvidos non lles gosta ouvirme falar en castelán, axan raro, axan que non é a mesma persoa, e gosto máis de escoitarme ou de ouvirme en galego, punto final, non hai máis resposta que darlle. Pregunta número 2, que recordo teño do primeiro vídeo que fixen, que editei, que gravei. Un control total, ou sexa, a versión Almodóvar de Mami Lois. Corta, repite, non fales tanto, ponte así, ponte asá, fai isto, non fagas isto. De feito, xa vedes que é o vídeo máis curto da canle, porque non me contou as palabras, pouco lle faltou. A nivel de atrezo, do xeito do lugar onde nos dispoñemos e todo iso, que tamén se decidiu. Vedes que no comezo, de feito, íbamos a comezar a facer os vídeos cunha bata, pero logo desbotamos a idea da bata branca, e pasamos a roupa. E logo o microfone que aparece nos primeiros vídeos e logo desaparece porque obviamente foi un fail como unha casa e nunca funcionou. O erro máis grande que tive en comprar mercando cuestións tecnolóxicas. Recordo iso, a brevidade e o de rápido que ten que ser moi curto de Mami Lois. Terceira pregunta, que modificarías ou que cambiarías dos vídeos da tua canle? Ademais de mellorar a nivel técnico, obviamente ter unha boa cámara, porque aquí teño non ten a disposición esta lateral para poder verte se te estás grabando ben, e tampouco teño capacidade de memoria, non teño recursos económicos para mercar todas estas cousas, nin focos, nin iluminación ou microfones bons, nin tampouco teño espacio, se vos digo a verdade, aunque pareza grande a cociña, non teño espazo para poñer todos estes dispositivos, montar todo ese atrezo aquí en riba da mesa da cociña, que quede todo bonitiño con esta esquina da cociña, e porque pensaba que, ainda que somos unha canle pequeniña, quero vos moito a toda a xente que estades aí detrás, pero no seu momento achei que facer esa inversión de cartos
que non tiña, e que sigo sin telos, era moito para despois a posibilidade de que me viran poucas persoas. Como sempre o pensei como algo moi amador, moi de andar pola casa, non pola cociña, de facelo ao meu xeito, pois invertir o mínimo posible, se gostaba ben, e se non gostaba, pois mira, o que me divertía eu facendo, e o que aprendía eu facendo, o que quedaba aí, pois en algún día ou en algún momento a alguén lle apetecese ou lle interesase ou lle resultase de interés, pois quedaba aí colgado e nada, e por iso non invertí máis, pero se puidera farío, obviamente, para mellorar técnicamente, sobre todo na edición. Gostaría mesmo de ter alguén ou me puidera facer unha edición con frases do APM, con voces en off, con sonidiños cando é rara, eu que sei, todas estas, como a edición de Ven a cenar comigo, este programa de Telecinco, non? Que narra en voz en off Luis La Rodera. Bueno, con ese sentido do humor e con ese xeito de editar, gostaría que foran os meus vídeos, pero non dispoño tampouco nin de ordenador con boa potencia, nin tampouco dun programa de edición bo que me permita facer pois todos os efectos, esas cousas que encherían os vídeos e que non sei se fartarían a xente máis aínda do que fartan cando falo eu normalmente. O meu vídeo favorito da canle, O segredo dos galegos, está no Cabo de Grelos. Ese vídeo, ese momento de bailar coa Naviza, esa canción de Nabo, Naviza, Grelo, eso xa forma parte, personalmente, xa sei, baixa modesto que o sabe Tatiana, eso é icona do YouTube en galego. Ninguén sen tomar unhas gotiñas de caña ou unhas gotiñas de licor café faría, porque o fixen de noite tamén, ese baile con esa canción como introducción dun vídeo e ademais o deixaría aí colgado para que todo o mundo pudera velo, e que non entendo como non ten máis visitas, e si ten o do burro cansado, que non ten moita máis historia ni máis cousa que contar, que repetir o mesmo un pouco do anterior. En fin, cousas que acontecen no YouTube que non forman parte de ti, que non forman parte do teu público, pero que sepades que ese é o meu favorito primeiro. No blog, cando farei da fenilcetonuria, da súa orixe, da seu diagnóstico, a súa relación xenética e sobre todo os alimentos que non poden tomar estas persoas, que atoparedes sempre no etiquetaxe dos alimentos, fuente de fenilalanina. Eso é un indicativo para ese tipo de persoas, os fenilcetonúricos. Ese é o meu favorito, a miña entrada favorita do blog. A nivel non de guión, porque eu non teño un guión escrito, non estou lendo nada diante miña, nin estudio un guión feito palabra por palabra, non? Como se fora un artista, non? De cinema, senón que teño un esquema mental do que quero falar, aprendome os nomes do que teño que falar, ás veces erro, obviamente, porque teño unha dislexia mental de cos números e con certas cousas ou palabras. Alfándega quedará sempre como alfábega, que vos quede claro, igual que cocochas quedan como as codornices. Para min non existen codornices, non son precocochas, pero en fin, eso é outra cousa. O vídeo que máis me gustou facer foi o do microondas, porque explicar o funcionamento do microondas gustoume entendelo e explicalo, e por como quixen facelo arrastrando con el ese pensamento, ese tratamento do pensamento crítico, de suxerir esa forma de pensar, esas crenzas pseudocientíficas que agora temos de novo outra vez, que se en contra do 5G, das ondas dos chips estes que nos van dispoñer na pel, eu que sei, todas estas cousas, sobre todo a xente que cría nas ondas wifi, nas ondas do microondas que causaban cancro, xuntar ambas as dúas cousas, non sei se quedou ben, non me custoume combinalo, se vos digo a verdade, non é o vídeo que máis gosto da canle, como quedou ao final, fora do tema da edición, senón de como quedou, no sentido de como pensei a como fixe, non? Por suposto que sí, o que non sei é a quen lle interesaría facer a colaboración polo afinidade, non? Son a canle con unha liña editorial, non? Por dicilo así, como moi marcada, que
que non sei se atoparía noutras canles xeito de colaborar, pero eu, por suposto, encantadísima de poder leválo a cabo. Pois, obviamente, aí están aparecendo e collendo forza, ademais do Xacobo de Toro, obviamente, o Son das Ideas, Naturiza, que son pura divulgación en galego, un da física e outro das ciencias medioambientais, do medio ambiente, moi ben feito, xa se ve que xa son profesionais do asunto, da comunicación científica, e logo, despois, a nivel de humanidades, gostei moito da idea, da aproximación de como comunica o rapaz de Pneumaticó, e despois tamén o Fran da Lobeira Today, porque axo que é unha das canles que ten como ideas máis frescas, non? Máis o vídeo ese que vos recomendaba o día da Orgullo LGTBIQ+, non? Dos queixos, que me parece tamén aí como que ten ideas como moi boas, e logo era un Vilariño que ten unha capacidade para editar o rapaz que xa xereu para min como fotógrafo ou como futuro traballador da comunicación audiovisual, ninguna pega ao rapaz, o sea, para min faino perfecto. Volvendo ao Cociñando con Ciencia, xa sabedes que a miña segunda man, a que cociña no Cociñando con Ciencia, é Mami Lois. E isto por qué? Porque eu cociñando non son un desastre, oídeme, eu cociño ben. Outra cousa é que gostedes do que eu faga. Por qué? Porque eu teño unha vertente cociñando moi semellante aos crudívoros. Por qué? Porque gosto moito de facer a cociña así, rápido, e a cociña leva o seu tempo. Entón, moitas veces, o que fago é comer a comida crúa. Se teño que cociñar para máis persoas, acabo facendo de máis ou acabo facendo de menos. Tamén tendo a comer a comida máis ben fría que quente, co cal habrá xente pois que non lle gustará con cociño, porque lle vou cociñar e tardará tempo hasta que coma, para que este a temperatura que as miñas papilas poden soportar, e obviamente para eles estará máis frío e cru, non nos olvidemos. Entón, mellor que cociña sempre Mami Lois. Son as lentellas en todas as súas variantes, e despois a verdura, grelos, navizas, a espinafre proveina agora en pasta fresca, adorei, gostei mesmo dela, os bretóns, o repolo, tanto no xucrut, o sea, cru, en ensalada, que vos recomendo un montón, como na súa versión cocida, non caldo, en fin, todo que sexa verdura e lentellas, veña todo comigo, que eu aceptarei. Que me perdoen os galegos, pero os brasileiros gañan por goleada, de Ronaldo, quen queirades. Esa Nosa Señora do Brigadeiro. Ese brigadeiro tanto masío como que duriño, que non é trufa, por favor, que non vos enganen, non é trufa. O brigadeiro é unha cousa, e a trufa é outra. Se probades algunha vez un brigadeiro, que iso é unha bomba de calorías, eso eleva-vos a glicosa en sangue xa só con velos, pero iso é gloria. Gloria é estar no ceo, mételo na boca, é como se desfaga, iso é estar no ceo. Punto pelota. Logo teñen outros doces tamén, teñen un montón de doces, a verdade, pero ese é o meu favorito. No punto de vista científico, a hora de explicar as patacas fritidas. E non porque sexa o último vídeo que fixen, senón porque pensade, hai reacción de Maillard, hai o tema da acrilamida, empregas aceites onde hai compostos polares producidos pola fritura, podemos provocar un fogo, un incendio, dependendo da temperatura a que se atopa o aceite. En fin, parece un prato que é moi sinxelo de facer, que se consome moi ben, e que ten moitísima ciencia detrás. Ben, pois eu estudiei bioloxía, por iso unha bióloga na cociña, con especialidade molecular, por iso teredes tantas cousas de xenes e de cousas relacionadas co interior da célula, por iso o primeiro vídeo facía semellanza do ovo coa célula, daí ven a cousa. Tamén estudiei para ser formadora, sobre todo formadora de traballadores, e o último título que teño de técnico superior en calidade de control de procesos na industria alimentaria. Como vedes, todo ten a súa relación, todo ten a súa vinculación coa cociña, cos alimentos e coa industria alimentaria. E aquí
quero facer como pregunta, non, todo o que vistes na canle, nalgún momento, leite que aparece, o iogurte, as salsixas, outro día, tamén as cervexas, cando fixen as cervexas, que salía Estrella Galicia e o Guinness, o fago porque son as marcas que nós mercamos, que nós consumimos habitualmente, non mercamos outras, e porque cando atopo un alimento, imaginadevos que agora fago un vídeo dun queixo e atopo un queixo que nós consumímolo, de feito, que sería do Eume, que é galego, que se fai en Galicia, por que non empregalo e utilizalo para explicar, para poñelo como exemplo, porque como vos falo da cervexa, sen vos ensinar a cervexa en sí, que sei que algunha xente pois tampa os nomes das marcas, pero non sei, a min como que me parece que ao mellor estou errando, estou moi errada no asunto, pero non é unha forma de facer promoción, de feito non me paga absolutamente nada, nin chega a eles de ninguna forma. O caso dos pementos tamén, que saliu algunha das marcas, é que non teño outra forma de ensinarvos o que vos quero explicar, non gaño nada con tampalo, porque igual ides ver o vermello ou o negro, que é propio da Estrella Galicia, vádelo saber, por moito que o tampe, vádelo ver, saber que marca é. Hai certas marcas que é imposible de tampalas porque tes asociado a súa cor ou a súa forma, vadelo recoñecer. Isto como cando en fabricando Made in Spain non che sacaban o nome do produto, pero logo aparecía o señor coa etiqueta do produto, non o selo da marca ou da empresa na bata, pois ven sendo o mesmo. Eu non evítome de ter ese traballo e de ter esas cousas. Se alguén o malinterpreta, la el, pero eu non o fago con ningún tipo de promoción extra, publicidade encuberta ou calquera cousa. En galego de ficción foi a nena do Abrigo de Astracán, de Xavier Pedo Campo, que ademais foi pouco despois de que el falecese. Gustei moito del, ainda que me pareceu que no final como que rematou todo moito á presa, podía haberlle dedicado unhas folliñas máis, e agora mesmo acabei de rematar, estou con divulgación científica en castelán, porque en galego vendovos a terra de Xurxo Mariño, como, sobre todo agora que non se pode viaxar polo mundo adiante, como un xeito de viaxar polo mundo, antropolóxica, humanística, científica e xeolóxicamente falando. Un libro moi recomendado, e despois está tamén o do tema do cambio climático, teñolle certo agarimbo porque un dos seus autores foi Titor meu, e o do ADN, por suposto, porque ese ainda non o lin, teño como moi pendente, e que espero, agardo que sigan propoñendo novas obras de divulgación científica nesta colección que teñen, para que teñamos divulgación tamén non só no YouTube en galego, senón tamén divulgación escrita en galego e non tirar sempre de castelán, que hoxe xa vos digo, o libro que rematei de divulgación foi o de Un científico no supermercado, de José Manuel López Nicolás. Agora estou con outros. A serie, así, non son moito de seguir series, é dicir, vexo algunha estea, fagome spoiler ou spoiloreome algunhas cousas para saber de que vai a vaina, pero non sigo así unha serie como tal. A última que seguín todos os días, o sea, cando emitían na galega, foi As leis de Celavella, non porque se fixeran Betanzos, daquele lugar no que vivín parte da miña vida, senón tamén porque me parecía unha obra do audiovisual galego maravillosa, super ben feita, así de época, pero tamén con thriller, moito mellor que as que fixeron agora de Matalobos, etc, que me perdoen, pero a primeira foi As leis de Celavella e pareceume maravillosa, así que me parecendo maravillosa. E logo, a nivel español, The Good Doctor, porque me gustan tamén as series de doutores, de menciña, etc. E esa gustame moito por como é, porque o personaxe ten síndrome de Asperger, por como trata, non sei, gostei dela, e vina, estou a espera da seguinte tempada, que polo visto irá tamén polo tema tratará o tema da crise sanitaria na que nos atopamos, a pandemia. Sei que moita xente dixo que se hará, que non sei que. Perdoádeme, eu levo a vocación dende ben cativa,
aí está como reflexo todas as mexunxadas que facía e o destrozo que fixen en moitas ervas, plantas e demais flores que había pola miña, onde moraba eu antes, o Zacesures, e eu adoraba o Capitán Planeta. Despois, o Doraemon, o gato cósmico, que eu acho que moitas xeracións gostamos do Doraemon, do gato cósmico. Eu tiña incluso en banda deseñada, ainda non sabía nin ler e pedíalle a Mami Lois que me lera a banda deseñada. Como lle vas pedir a alguén que che lea unha banda deseñada? E despois, por suposto, a Guerreira Lúa, o Sailor Moon, donde o meu personaxe favorito non era Sailor Moon, gostaba do mascarado coa rosa, non aquelo, pero era Mercurio, porque tiña o cabelo curto, eu tamén tiña o cabelo curto, entón toda muller que eu vira na televisión que tivera o cabelo curto asociaba comigo e eu quería ser como ela. E despois xa un pouco máis maior, xa con 20 e poucos anos, o Shin-chan. Por iso vos puxo un outro día a intro do Shin-chan, porque o Shin-chan en galego é o mellor que hai, non existe en outros idiomas. Salí na televisión 2 veces, que eu saiba, o mellor saí máis. A primeira delas foi cando era rapaza, como público, cando facían estas galas de verán, unha en Miño e outra aquí na Coruña. Despois tamén saín, xa falando eu, cando en Telecinco, nos informativos, cando fixeron a película de Almodóvar, deixemos aquí en baixo o nome dela, que protagonizaron Antonio Banderas, e máis a actriz, que agora non me acordo o nome dela, que vos deixo tamén o nome aquí en baixo. E despois propuxéronme sair nun programa de televisión de Galicia, que saiu de feito rematou non hai moitas semanas atrás, pero por cuestións diversas non puiden presentarme e non puiden acudir como participante. Tamén fixen un casting como presentadora nunha televisión local. O sea que isto das cámaras, a miña relación cas cámaras non ven de agora, isto xa levo o seu tempo, que non me custa nada poñerme diante das cámaras e comunicarme con quen sexa. Pois eu diría que teño moitos, medo a vida en xeral, por todas as reviravoltas que me dou, porque quero ter todo baixo control, non é un toque, pero case, a vida xa sabemos que lévate por onde ela quere, e iso a min dáme moito medo, sobre todo as consecuencias do que se pode xerar cando tes unha reviravolta que non esperas, e se es quen ou non de afrontalo e de leválo para diante. Despois teño tamén vertixe, un medo a calquera arácnido, a calquera reptil, sobre todo as cobras e as serpes, as culebras en xeral, todo aquilo que sexa frío, en xeral lagartos, lagartixas, eu que sei. En realidade eu son da aldea dos Cesuras, pero no fondo teño medo a calquer becho ou bicho. Son bióloga de bata, non, bióloga de bata, de bota non. O sea, se me mandades pa o monte, duro 2 días. Que 2 días? 2 horas. E até aquí, acho que as 20 preguntas. Rematamos o vídeo especial. Agradezovos inmensamente, obrigada mesmo polo apoio ata de agora, por compartir os vídeos, por compartir o coñecemento, por seguir ata aquí ao segundo ano. E nada, dadlle ao matepiolle se vos gustou, suscribidevos se ainda non estades suscritos, sabedes que nesta canle nunca ides deixar de rirvos de ou para comigo, co que conto, co que diga, e nada, dadelle ao sinal, ao sinaleiro, ou a campaíña para estar ao pendente, e vémonos no seguinte vídeo. Así que nada, deixo vos un bico moi grande a todos, deica logo! It's just cooking